Sanxenxo prepárase un ano máis para facerlle fronte aos intensos meses de verán, no que o municipio multiplica a poboación. Iso supón tamén un desafío dende o punto de vista da seguridade. Concello e Subdelegación do Goberno volveron a escenificar este xoves a súa boa sintonía nesta materia, comprometéndose a reforzar a cooperación entre Policía Local e Garda Civil nos vindeiros meses. Pedimoslle, como sempre, axuda ao subdelegado referente á movida nocturna que hai no Bran, sobre todo, estámoslo facendo, creo que ben, e vaise a volver a facer este ano como anos anteriores, e incluso se pode vai a tratar de incrementar ao mellor os efectivos en momentos puntuales por de eventos importantes aquí, que hai unha afluencia importante de xente. Petición que o alcalde lle trasladou a Abel Losada no transcurso da Xunta Local de Seguridade. O subdelegado, na liña dos últimos anos, comprometeuse a reforzar o dispositivo nos meses do verán, coa mobilización de máis efectivos da Benemérita, en especial coincidindo coa celebración de eventos masivos. Tanto a Guardia Civil como a Policía Local nas súas zonas de competencia e a Guardia Civil de Tráfico nas súas, pois se comprometeron, como el ben dice, a intensificar nesos momentos puntualmente a súa presencia. Eu a mí o que me importa é a sensación, que a xente teña a sensación de que ante situacións, digamos, non habituais, pois eso, probas deportivas, festas, a propia actividade turística, o compromiso da Guardia Civil é de cubrir axeitadamente as demandas. No encontro tamén se analizaron os últimos datos relativos á seguridade no municipio. As infraccións penais reducíronse máis dun 4% na vila, comparando os datos de 2025 cos de 2024. O ano pasado rexistráronse 776. Sanxenxo é un concello extremadamente seguro, os datos son bons, son moi bons, porque ademais están disminuindo o número de delitos, e ainda encima son moi bons no contexto da provincia. A provincia ten uns datos bons no contexto galego e Galicia é a segunda comunidade máis segura de España. Ao mesmo tempo aumentou o número de detidos e investigados. Entre 2024 e 2025 o incremento foi de máis do 16%. Se pasou de 195 investigados e detidos a 227 investigados e detidos. É dicir, que se temos por un lado unha disminución das infraccións e por outro lado un incremento dos investigados e detidos, pois estamos no mellor escenario posible. Losada tamén destacou o incremento do número de denuncias por violencia machista en Sanxenxo, seguindo a estela do resto de Galicia. O subdelegado destacou que ese é o primeiro paso para que Policía Local e Garda Civil poidan traballar na protección das víctimas. Nestes momentos contabilízanse unhas 40 mulleres en Sanxenxo con protección, das cales só unha en risco alto.